O conselleiro de Medio Rural está disposto a pagar canto antes as axudas aos agricultores no tema do leite. O conselleiro de Medio Rural, Samuel Juárez, avanzaba hoxe que o seu departamento abonará nas vindeiras semanas o 60% das axudas directas que a Xunta concederá ás explotacións leiteiras galegas para axudar aos gandeiros diante dos baixos prezos que veñen percibindo pola súa materia prima dende principios do ano 2008. O Goberno autonómico aportará 1 céntimo de euro por cada quilo de cota asignada a cada produtor, ata un máximo de 7.500 euros, a fin de que esta subvención sexa proporcional á produción das explotacións. En rolda de prensa, o titular da Administración Agraria Galega aseguraba que o seu departamento remitirá esta semana a todos os produtores leiteiros as presolicitudes xa cumplimentadas para percibir esta axuda. A concesión recollerase mañá no Diario Oficial de Galicia. Os gandeiros só terán que ratificar e asinar a citada comunicación, destacaba Juárez. Por certo que o conselleiro subrayaba o esforzo presupostario realizado por Medio Rural para restablecer estas axudas de carácter extraordinario e que suporán o desembolso de 20 millóns de euros. Deles, 12 millóns procedentes do plan de choque da Xunta permitirán cubrir o primeiro dos pagos nos que se fraccionará a subvención. Así, o 60% completarase este mes e o 40% restante ingresarase antes de final de ano.